Urxencias Sanitarias de Galicia 061 pídelles aos condutores precaución nas estradas ante o inicio dos desprazamentos polas vacacións de Semana Santa. Lembra que cando se produce un accidente de tráfico, a persoa que se atopa no lugar do sinistro pode ser de grande utilidade. En primeiro lugar, facilitando o 061 toda a información relevante e despois seguindo as indicacións transmitidas polo personal sanitario da Central de Coordinación ata a chegada dos recursos especializados. Nestas situacións resulta fundamental o uso da app Sergas Móvil para chamar o 061, porque permite xeolocalizar a chamada e axilizar así a asistencia no punto do sinistro. Para isto deberá terse rexistrado na app con anterioridade e facer a chamada dende a pestana laranxa Chamar ao 061. Compre lembrar que antes de auxiliar nun sinistro de tráfico, débese tratar de aparcar o coche nun sitio seguro, afastado do accidente e prender as luces de emerxencia. Poñer roupa reflectora ou rechamante e, por último, sinalizar o accidente cos triángulos de sinalización ou coa luz de emerxencia V16. O que non se debe facer nunca é poñer en perigo a propia vida. O 061 asistiu durante a Semana Santa de 2024 78 persoas debido a 62 accidentes de tráfico ocorridos nas estradas galegas, dende o mércores ata o domingo. En 63 casos, os feridos foron trasladados aos centros hospitalarios correspondentes. 14 persoas foron asistidas no lugar do sinistro e unha persoa faleceu no punto.